os fusilados que estaban enterrados nunha destas fosas comuns en Aranga veñen procedentes do tiroteo que tivo lugar en Lildeu, un lugar situado na parroquia San Vicente de Fervenzas en Aranga, lugar polo que andaban moito Foucellas xunto aos seus homens. Unha noite como outra calquera foron descansar á palleira dunha casa de veciños que tiñan un alto poder económico. Unha mañá, ao amencer, o criado da casa, xa que sabemos que tiña un criado debido á súa capacidade económica, saía pola porta para exercer as súas tarefas diarias. A partir de aquí temos dúas versións. Ambas as dúas coinciden en que este criado tiña unha discapacidade intelectual, polo que os veciños dicían del que non era ben. Unha versión dinos que cando o criado saiu pola porta, el veu como había un garda civil vestido de paisano que confundiu con un escapado, dicíndolle a este: «Vaite a agochar a palleira cos teus compañeros que anda por aí a garda civil». Outra delas dinos que cando o criado saiu pola porta veu os gardas civil rodeando a palleira esperando que saíran os escapados para comezar con un tiroteo. Fora como fose, o resultado do tiroteo foi 4 guerrilleiros mortes, no que destaca Marcelino Pérez Fernández, máis coñecido como Marrofé, aínda que tamén acabaron falecendo Isabel Freixo, Ángel Álvarez Rego e José Daldón. Mentres tanto, os donos da casa, os dous homes, foron encarcelados, xa que estaban acusados de cómplices. E por outra banda, ambas mulleres, unha delas quedou en liberdade por estar embarazada e non a querían levar ao cárcere nesta situación. E a outra intercedeu un garda por eles dicindo que tiña moitos fillos e que, polo tanto, que a deixara libre. Xa para ir rematando co traballo, volvemos ao Concello de Aranga e imos falar das últimas actuacións da cuarta agrupación guerrilleira antes de poñer fin a esta historia. Pois sí, a mi avó contoume que cando ele era cativo en outubro de 1947 na parroquia de Alto de Xistoso, no Concello de Monfero, a cuarta agrupación guerrilleira achegárase hasta ali, co objetivo de quitarlle a vida a unha serie de persoas. Primeiro acudiron á casa de Antón Ares, labrego e carteiro que avisaba a Garda Civil de cando os escapados andaban por aí. Temos en conta que por aquel entón a Garda Civil ponía disponibilidade dunha serie de persoas unha arma, que se vía algún escapado poder matar e que despois non tivera ninguna consecuencia. E logo ese foi o caso de Antón Ares, pero por aquel entón, cando dous membros da agrupación de Riquecha chegaron a salir, ele non a tiña consigo. Estaba traballando nas súas terras e estes dous pillaron por atrás de sorpresa. Antón tivose que defender como puido e logrou escapar escondéndose na parte superior do piso, donde ali abriu unha ventá e empezou a dar disparos. Finalmente, matou a 50 metros da casa. Logo, o outro, con medo que tiña por aquel momento, foi correndo xunto ao resto do grupo que estaba chegando a unha fonte. Ao lado da fonte había un cativo xa grandecho. Entón, os guerrilleiros paralaron xunto a del a preguntarle se sabían por José Fraga e Nicolás. Este facía sopar como que non sabía nada e non paraba de asubiar. Entón, a pesar das ameazas que lle fixeron, este non dixo nada. E un dos guerrilleiros dixolle que o deixaran en paz, que non iba a sacar proveito dele e que o único que estaban facendo era perder o tempo. E así foi. Seguiron polo camiño cando o cativo atallou por un prado polo medio do monte e foi xunto a José e Culás a avisar do que estaba a pasar e que se foran a agochar que viñan por eles. Cando os da agrupación chegaron ao Vidueiro, á taberna de José Fraga, el, o dono, mais o seu cuñado, máis coñecido como Marqués, xa non estaba. O último que acabo de nombrar non tiña nada que ver en temas políticos, pero vivir na casa con el quixo escapar por precaución. Cando estes entraron, só estaban os clientes habituais. Obrigáronse, ameazaronse a axudar a destrozar a taberna e ao final tiveron que facer por medo. Un dos guerrilleiros deu unha porta ao final do local e entroulle curiosidade. Cando baixou as escaleiras, veu que había un curral cheo de pipotes de luna e ao final un portal. Atravesou o portal e veu que había armamento de traballar nas terras. E así observando encontrou unhas trillas de partir os toxos. Entón ocorreuselle de que reventar todos os pipotes coas trillas de toxo. Según testemunhos que pudemos contactar con eles, díxonos que iso era un pánico total xa que corría o viño tanto polo curral como polo prado abaixo. Logo de non quedar satisfeito con iso, foron hasta Muros, a casa de Culás, que este lle tiñan especialmente gana. Pensando que estaba aí dentro, quixeron queimar a casa, pero logo decatáronse de que non estaban, e decatáronse tamén da presencia de outras persoas.
Era o herdeiro, a muller e os 3 fillos. Colleron palla e empezaron a esparcir por toda a casa, ameazando tamén aos que estaban na casa de que o fixeran con eles. Un guerrilleiro bateu contra un moble e caiu unha lata de gas. Entón ocorreuselle partir a lata de gas e esparcir todo o gas. Cando estaban a punto de prender, a muller interviu dicindo que por favor lle deixaran subir á parte superior do piso, que tiña que ir por roupa para os nenos, xa que estaba empezando o inverno e non tiña con que tapalos. Os guerrilleiros aceptaron, entón a muller subeu toda contenta á parte superior do piso, pensando que iba a poder rescatar os cartos que había ali escondidos. Finalmente estaba acabando de subir as escaleiras e decatouse da presenza de que iba un guerrilleiro vixiante. Entón os cartos arderon ca casa. Logo foron hacia o río donde estaba o millo e volveu a intervir a muller dicindo que por favor non a queimara, xa que era a única comida que lle quedaba para dar aos nenos. Finalmente os guerrilleiros fóronse, pero deixaron moi claro que como Culás volver a facer a casa no mesmo sitio, que ya iban volver a queimar e iban a matar el. Finalmente, 5 anos despois deste suceso, Culás remataría falecendo. Xa para rematar co noso traballo, imos vos explicar o que foi o último suceso que imos investigado e a caída da cuarta agrupación guerrilleira nos sucesos de Pasos, que vos comentarán Alejandra e Andrea. O golpe definitivo para a caída da cuarta agrupación guerrilleira en Galiza tivo lugar o 29 de outubro de 1949. Preto de Pazos, en Monfero. Isto sucedeu na casa de Hermenegildo San Juan, exalcalde do concello de Monfero. Sabemos que os escapados, según nos conta Maruja, María Varela San Juan, muller de Quintas, do que logo vos falará a miña compañera Andrea, era filla dele. Entón, que cando chegaran os escapados, eles estaban, a súa nai, os seus avós e os seus 4 irmáns, no pairar facendo pan. Tamén sabemos, según nos conta ela, que os guerrilleiros iban de cada 5 meses ou 6 meses por unha cantidade de cartos. E desta vez pediron 7.000 pesetas, a cantidade que a familia non tiña disponible na casa. Entón, os guerrilleiros decidiron dar un marxe de 24 horas, pero con unha condición, de que non se iban ir da casa. Entón, mandaron a familia a dormir ao piso superior de arriba, mentras que os da agrupación quedaran abaixo. Según nos conta Maruja, que foi a súa última cea en que lle fixo unha tortilla, un pouco café e deulles uns poucos chourizos. Logo, cando xa chegou a noite, cando deu a noite, sabemos que os guerrilleiros Riqueche estuvo falando cos seus compañeiros das últimas actuacións levadas a cabo. A queima dunha casa en Muros, os destrozos dunha taberna do Bidueiro, o axustamento de unha farmacéutica máis o seu marido no Xestal e logo tamén un asesinato nun confidencial en Doronas. Cando veu o día, un irmán de Maruja, Miguel, máis conhecido como Migueliño, e o seu pai foron en busca de cartos. O que os da agrupación non sabían é que Migueliño foi tan listo que foi ao cuartel de Llixoa dicir a Garda Civil o que estaba a pasar na súa casa, que logo rapidamente se dispoñeron 5 patrullas da Garda Civil. Cando os guerrilleros deronse percatáronse do que estaba a pasar, queimaron as 7.000 pesetas, como eles tiñan armas, empezaron a meter tiros dentro da casa. Algúns intentaron sair pola parte dianteira da casa, pero Riqueche, a ver que estaban matándose a todos, intentou escapar pola parte traseira, pero tamén acabaron matando xa que estaba a casa rodeada de gardas. Despois empezaron a chamar as familias para que confirmaran se eran os seus fillos. E despois de que confirmaran, colléronos e leváronos á fosa común do mosteiro de Monfeiro e os primeiros meses estiveron vixiadas polos gardas, xa que non querían que foran desenterrados. Pero como veron que non viñera nadie, decidiron marchar. Uns meses despois, os familiares foron á fosa común para desenterrar e levar os corpos dos seus familiares aos seus cemiterios. A familia de Maruja decidiu marchar a Ferrol, xa que ali non podían vivir a gusto. Ali, Maruja, uns anos despois, casouse con Quintas, que foi un garda civil que participou na caída de Pazos. E uns anos despois foron para vivir ao antigo cuartel da Garda Civil
que cando Quinta retirouse, viñeron para o Cepo Virxe da Cela, xa que el traballou de conserxe e era de limpiadora. E concretamente no 2007 Quintas falece. Xa para rematar co traballo, aclarar que tamén atopamos dificultades a hora de facelo. A que máis nos preocupou a nós era que ainda hai moita xente que sinte ese medo e que non quere falar. Foi o caso de Sara e Alejandra, que vetaron tanto polas portas de Taboada como por Xestoso, e que non lles quixeron abrir, ou que cando esta xente que xa se dispoñía a facer estas entrevistas preguntaban polo que eles querían conseguir en concreto, cambiaban de tema por ese medo a falar deste tema. Nada, ahora vamos vos deixar con a miña compañera Lola e unhos músicos do noso centro que ian interpretar unha canción